Bueno, pues buenas tardes a todas y a todos. Como siempre, estamos un lunes más en los lunes del Ateneo y en este caso una conferencia de la sección de Compostela y, por tanto, sobre un aspecto que atañe a nuestra ciudad. Nuestra conferenciante hoy es Aldara Cidrás, que es doctora por la Universidad de Santiago y que en 2022, con el apoyo de la Diputación de La Coruña, comenzó un trabajo que desarrolló durante un año como investigadora invitada en el Museo Reina Sofía sobre Compostela etnográfica, estudiando, catalogando y contextualizando las características de los rótulos de nuestros establecimientos de la zona monumental y que contribuyeron a crear un ambiente propio, poniendo de manifiesto el buen hacer de nuestros artesanos tradicionales, sobre todo los herreros y los dibujantes, y que en la actualidad están amenazados de desaparecer debido al turismo masivo y a la gentrificación del casco histórico. Con este trabajo pretende poner en valor y preservar, dentro de lo posible, todos estos rótulos, así como divulgar su existencia e involucrar a las instituciones y a los vecinos en su conservación, para lo que está empeñada en hacer una labor divulgadora en conferencias y sobre todo en las redes sociales. Aldara Cidrás, se doctoró en la Universidad de Compostela con un estudio sobre la represión de la guerra civil en Pontevedra, que se titulaba «A violencia, las víctimas, los verdugos, la lógica del terror en la ciudad de Pontevedra 1936-39», que fue valorada cum laude. Formó parte del grupo de investigación Istagra desde 2015 al 2018 y también fue investigadora invitada en la Universidad de Princeton. En términos más generales, sus intereses de estudio abarcan las memorias colectivas y narrativas derivadas de los crímenes de lesa humanidad, la historia de las mentalidades, los estudios culturales y de género y las políticas de justicia transnacional y de desmemorización, poniendo especial atención en la represión de la mujer. Por tanto, ahora vamos a poder escuchar lo que nos tiene que decir y descubrir de los rótulos de nuestra ciudad de Compostela. Muchas gracias. Bueno, pois moi boas tardes e moitas grazas a todas as persoas que estades acompañándome hoxe aquí e grazas a Carmen por esta presentación tan completa, non? E grazas ao Ateneo de Santiago pola labor que fai en prol da reflexión e da cultura nestes luns do Ateneo e grazas, sobre todo, por ter pensado en min para unha destas xornadas tan construtivas. E aparte un convite que me fai moita ilusión, porque ademais, cando o proxecto comezou a recibir máis atención mediática, cando estaba rematando a miña residencia no Reina Sofía, lembro insistir nas entrevistas, xa non sei se fora na do País ou en Radio Galega, unha voz, lembro insistir nas ganas que tiña de traer de volta, e sobre todo a Santiago, que é onde creo que ten que estar, todo o aprendido durante esta transformadora experiencia no museo e o que eu previamente traballara cando comezara o proxecto. Entón, a verdade é que hoxe o Ateneo está a cumprir este desexo que eu tiña. A charla de hoxe, como vedes, leva por título Pasados, presentes e futuros urbanos o proxecto Compostela etnográfica. Tal vez algunhas de vos coñezades o proxecto, tal vez outras coñecedes a investigación que está detrás e que o sustenta, e se cadra, pois, outras moitas descoñeciades completamente ambas as dúas cousas ata a presentación de Carmen.
pero non pasa nada porque sexa como sexa, eu prometo vos que ide sacar algo en claro nos próximos 40 minutos. E a diferenza do que normalmente son este tipo de conferencias nas que hai unha división xerárquica, vertical, de xente que fala, bueno, non, xente non, unha persoa que fala e emite coñecemento e un grupo que o escoita e o recibe. Eu o que vos propoño, porque estou un pouquiño en contra deste tipo de performacións de autoridade, é unha cousa ben distinta, non? Vou vos propoñer un xogo no que imos representar, por así dicilo, o que foi o meu proceso de investigación en sí, no que o resultado final haberá de ser unha proposta para repensar entre todas estes pasados, presentes e futuros urbanos. Imaginadeo como unha especie de, non sei, paseo guiado polo tempo e tamén polo espazo. E a clave deste xogo, porque, bueno, ao final todo o xogo ten unhas regras, non? Para que saia ben e todas saquemos algo en claro, é que temos que deixar momentaneamente a un lado o noso nesgo conectivo do que queremos coñecer, as nosas vivencias persoais, porque só así nos imos poder redescubrir estas cousas que parece que sempre estiveron ali, como rótulos, cun novo ollar, que é do que se trata. Porque se non temos esta disposición receptiva, esta disposición lúdica, a proposta deixa de funcionar. É un xogo que non é sinxelo, porque aínda haberá momentos que, bueno, pois eu vou apelar ás vosas vivencias persoais, ás vosas memorias, pero a principal posición na que nos temos que situar é dende o distanciamento, porque así poderemos mirar a cidade pois como se fose realmente a primeira vez que a vemos, non? Que difícil. Eu creo que, como vos dicía, esta é un dos principais obxectivos do proxecto Compostela Etnográfica, permitirnos a liberdade de pasear polas rúas cun ollar demorado, cun ollar consciente e cun ollar atento aos detalles da paisaxe urbana que a cotío damos por sentados. Entón, tendo xa as regras de xogo claras, imos comezar. Eu, momento de confesión, eu non son de Santiago, pero sí que levo máis dunha década vivindo na zona bella e dende hai varios anos eu comecei a interesar cada vez máis por estes detalles da paisaxe urbana que vos comentaba, que pois, moitas veces acaban sendo imperceptibles na súa ubicuidade e que lle dan ao casco histórico de Compostela ese carácter único de patrimonio da humanidade alén das grandes arquitecturas que todas coñecemos, non? E refírome, por exemplo, os azulexos de seguros mutuos, refírome tamén ás baixantes das calexas, refírome tamén ás marcas de propiedade nas fachadas dos edificios e, como non, refírome tamén a eses rótulos de ferro que me resultaban tan característicos, non? Particularmente aqueles que eran máis chamativos, como poden ser pois, o dos oviños do pai, o do gamelán, ou o do bar La Campana, por nomear algúns. Paralelamente, na zona bella de Santiago, como todas sabemos, estáse a producir un acelerado fenómeno de xentrificación e de turistificación, cuxa unha das múltiples consecuencias deste fenómeno está a ser a modificación da paisaxe urbana, posto que coas mudanzas das estruturas socioeconómicas do barrio ven parella tamén unha nova estética que ás veces nos lembra a eses lugares non vivibles dos que falaba, non lugares non vivibles, dos que falaba Marc Augé, e que afecta tamén a gráfica comercial e a rotulación comercial. Este é un fenómeno que a mí me interesa e me concirne a partes iguais, por lo que creo que é necesario seguir conversando e non son conversar, senón tamén tomar acción, aínda que desafortunadamente a cuestión de tomar acción non sempre depende de nós. É unha conversa necesaria, pero non obstante eu sei que é extraordinariamente delicada, non? Hai moitas tensións palpables que entendo e que de algún xeito o proxecto humildemente pretende canalizar sen prexuizos, pero dándolle marxe á emocionalidade, á subxectividade e, sobre todo, aos matices. Entón, eu propoño vincular esta conversa a través deste elemento tan presente nas nosas vidas que son estes terceiros lugares nos que transcorre a nosa cotiandade e que son espazos xeradores de cidadanía dos que paseniñamente nos acabamos vendo expulsadas ante a súa transformación liminal e que se condensan semióticamente no espazo a través da rotulación. E isto que acabo de dicir, que pode sonar un pouquiño enrevesado, quero dicir que se
facemos individualmente un rápido repaso polas nosas historias de vida aquí en Compostela, a todas se nos virán a mente aqueles bares, restaurantes, tendas, farmacias, panaderías, que xa non sentimos como nosas, que, pois, bueno, se converteron noutra cousa e se acabou desarticulando esta idea de barrio. E moitos destes bares, restaurantes, tendas, panaderías, pois tiñan unha rotulación identificativa e, polo tanto, identitaria que recoñecíamos e que adoita desaparecer cando pecha o establecemento. E digo adoita porque pois, non sempre é así. E nas rúas atopamos exemplos de establecementos que reaproveitaron rótulos antigos, como foi o caso do bodegón Casas Chico, ou outros que pecharon hai tempo e, malia todo, os seus rótulos perduran como vestixios dun pasado que se resiste a desaparecer, non? Como é, por exemplo, o caso do bar Choiva, que, por certo, xa non loce así, porque recentemente foi restaurado e a min encantaríame saber por quen. É o caso tamén do Candil ou é o caso da clínica do pediatra Jesús Suárez. Entón, eu así as cousas penso na rotulación como un lugar de memoria, con moitas posibilidades de análise reivindicable, estudable e, sobre todo, que debe de ser protegido. Entón, tendo todas estas cuestións claras, eu ideo un traballo de investigación con esta perspectiva, coas ferramentas que nos outorga a historiografía, ao comprobar que non había moitos traballos sobre o tema. É certo que máis tarde sairía publicado polo Concello un libro con algunhas fotografías de Xaquín Novoa, que ademais me dixo que iba a estar hoxe polo público, se así. Ola, Xaquín, se así. Despois, na rolda de preguntas, poderías conversar sobre que é o que che fixo a ti, empezar a sacar fotos os rótulos. E tamén había páxinas en redes sociais recompilando rótulos de diversas cidades en todo o mundo, pero daba a sensación de que este interese crecente no patrimonio gráfico pois non viña acompañado dunha explicación do fenómeno e dunha contextualización no seu tempo que a min, pois, ao final, claro, por deformación profesional é o que me interesa. Entón, así nace Compostela etnográfica, e ese concepto de etnográfica para min é un xogo de palabras entre esa representación da gráfica e o estudo da cultura, dos costumes, non sei, en definitiva, das persoas que de algún xeito orbitan arredor ou detrás desta gráfica. E, de feito, eu adoito dicir que os rótulos aquí actúan como auténticos tótems etnográficos da cultura galega, nos que, por exemplo, aparece moi representada co tío a gastronomía, mais non só. Esta é unha perspectiva de análise, insisto, que ata agora non se fixera nin en Galicia, nin en ningún outro lugar. Aínda que de todo, eu penso que o máis interesante do proxecto é que é unha fórmula que funciona ben, é unha fórmula que é exportable a outros lugares, entón eu convídovos a participar deste xogo e redescubrir os rótulos en Compostela a modo de safari, pero non só iso, senón que tamén visitedes outras cidades e outras vilas poñendo en práctica esta mesma dinámica exploratoria. E, de feito, esta proposta lúdico-pedagóxica nin sequera se ten que materializar na cuestión dos rótulos. Eu, por exemplo, cando teño conducido diversos workshops ou talleres sobre esta materia, é unha actividade que lle adoito propoñer ás participantes é que escollan un elemento emblemático da súa veciñanza e que o empreguen como conducto sobre o que explicar certos temas que lle resulten de interese. Este exercicio é moi interesante porque eu agora, claro, xa teño a vista superentrenada co tema dos rótulos, non eu xa os vexo en todos os sitios, pero é moi curioso ver como cada unha de nós ou a cada unha de nós nos apelan elementos diferentes da paisaxe. Entón, reflexionadevos tamén sobre cal é este elemento que a vos fala. E volvendo a este proxecto de investigación en sí, eu definín o campo de estudo como a améndoa do casco histórico de Santiago de Compostela, que era o espazo no que eu me movía principalmente, no que apreciaba de forma máis aguda estas transformacións e estas problemáticas xa mencionadas. E como obxecto de estudo, escollín o que a mí me daba impresión de ser idea importante a rotulación tradicional de Compostela, que é esta de cerro, saínte en forma de bandeirola, que recoñecemos por ese clásico bicromatismo de letras brancas sobre fondo negro, ou ben pola representación de obxetos. De feito, en pantalla podedes ver uns exemplos bastante paradigmáticos destas dúas correntes. E aparte tamén poderíamos distinguir unha especie de terceiro grupo
que son aqueles rótulos con símbolos xacobeos, como as conchas de Vieira ou as cruces de Santiago, que podemos atopar nos rótulos en sí ou nos propios elementos de fixación á parede, como é o caso de Casas Paredes, e que estes sí que son, por motivos obvios, non, propios desta cidade. Por certo, todas estas fotos son miñas, así vai ser ao longo da presentación, a non ser que indique o contrario, son do 2022 e do 2023, porque o traballo de investigación consistiu, por unha parte, no que se chamaría traballo de campo, non? É dicir, documentar gráficamente e elaborar unha base de datos con rótulos destas características que aínda existían nas rúas nese momento, e é bastante sintomático destas aceleradísimas transformacións dos nosos cascos urbanos, dicir que agora estas bases de datos, pese aos pouquiños meses que pasaron, xa están desactualizadas, non? Creo que dá moito que pensar, aínda que, non obstante, eu non perdín o costume de seguir sacando fotos a estes pequenos obxetos que nos contan grandes cousas. Entón, por un lado está esta parte do traballo de campo, non? E por outro está o traballo de investigación nos arquivos históricos. Aproveito aquí tamén para recoñecer o traballo tan importante do persoal dos arquivos histórico universitario e municipal de Santiago, que, de verdade, só me puxeron facilidades ao longo desta investigación. En esta parte de pescuda documental, eu consultei expedientes administrativos de área de urbanismo porque, como sabedes, sobre todo se hai aquí algunhas propietarias na zona bella, calquera intervención que afecte ao casco histórico ou ao espazo público ten que ser, aprobada, non? E a colocación dun rótulo, pois tamén. Eu consultei todos os expedientes que estaban indexados ao longo do século XX e centreime principalmente en aqueles cuxos rótulos cumplisen coas características previamente sinaladas, permitíndome, a súa vez, tamén facer unha especie de datos unha base de datos de rotulación histórica que a día de hoxe, na súa maioría, está desaparecida, aínda que afortunadamente non é así en todos os casos, como podedes ver no caso de Novedades Carmiña ou tamén nestes outros rótulos. Aínda que visualmente chaman moito as imaxes dos rótulos, tanto as fotografías novas como as vellas, ou mesmo os deseños dos debuxos, os debuxos dos deseños, eu normalmente traballo sobre todo con documentación da administración pública, que é unha documentación que adoita ser considerada como repetitiva e aburrida, que parece que non ofrece grandes descubrimentos, pero que para min, cando a sabes interpretar, adoita ser extraordinariamente rica. Neste caso tamén, porque foi, en realidade, o que me permitiu historizar o fenómeno da rotulación da cidade, chegando a conclusións que, a verdade, me sorprenderon moito e me fixeron replantexarme algunhas das miñas hipóteses iniciais e creo que a vos vai pasar un pouquiño mesmo nesta viaxe pola historia de Compostela, que en algún punto tamén é unha viaxe polas nosas propias historias de vida. Se tivésemos que rastrexar as máis remotas orixes da rotulación comercial, como entendemos a día de hoxe, pois nos teríamos que retrotraer á Idade Media. Neste momento, no contexto dunha sociedade gremial, indica o diseñador gráfico Enric Satué, hai un precedente directo da linguaxe visual experimental que poderíamos atopar en rúas como as de Santiago, e, de feito, el refírese a aqueles rótulos que representan obxetos ou símbolos que permiten singularizar cada establecemento. E a colocación destes rótulos en voladizo, xa de ferro, continúa Satué, era a fórmula máis eficaz de sinalización dende o lonxe naquelas estreitas rúas medievais, e, aparte, facilmente interpretables para aquelas persoas que non soubesen ler. Non hai moita literatura especializada especializada na historia deste tema, e moito menos no caso concreto de Santiago de Compostela, onde, ademais, a documentación máis antiga que eu puiden cotexar é de hai uns 100 anos, pero hai un rapaz facendo a súa tese doutoral sobre a fundición artística en Galicia ata o ano 36, que se chama Daniel Lucas, que destaca os rótulos dos establecementos comerciais e industriais como un dos principais elementos ornamentais aplicados á arquitectura dende a segunda metade do século XIX. Entón, tendo como todas estas ideas en conta, este sería o estado da cuestión dunha forma extraordinariamente simplificada, cabería supoñer que a rotulación propia que apreciamos a hoxe en día en Compostela tomaría a súa configuración tradicional a finais do século XIX. Pero a realidade non é tal.
Imos ir avanzando un pouquiño a pouco e antes de poñervos a seguinte diapositiva, vou vos pedir que paredes un momento e vos imaginedes este Santiago dos anos 20. Como credes que é, non? Porque aquí é onde vai comezar o paseo. Tal vez algunhas de vos vos veñan á cabeza imaxes como estas de Ruth Matilda Anderson, dun Santiago de pedra icónico que se corresponde con esa idea de tradición, sexa o que iso sexa, e que en termos de gráfica comercial supoñemos se traduciría neses rótulos de ferro ou mesmo de madeira, sobrios, se cadra austeros, que encaixan ben cunha idea dunha realidade en branco e negro que, pois, irremediablemente moitas veces temos do pasado. Pero, como vos dicía, a realidade non sempre é así. É certo que había rótulos destas características descritas, non? Pero se nos trasladásemos ao Santiago dos anos 20 ou dos anos 30 e déramos un paseo polas súas rúas, o que atoparíamos en termos de gráfica comercial sería moitísima diversidade. Unha heteroxeneidade nos materiais, nas formas, paradoxalmente maior e ás veces máis estridente a que agora temos. E aquí, ollo, digo estridente sen ningún tipo de connotación negativa, senón porque creo que estamos tan afeitas a unha idea, a unha subxectividade do que ten que ser a zona bella da cidade que, por exemplo, os rótulos de luces a día de hoxe nos chocaría moitísimo, non? E probablemente algunhas mesmo diríamos que iso non pode ser porque non é tradicional. E non obstante, a maior parte destes son luminosos. De todas formas, a min gústame particularmente este outro que vos vou ensinar, do Bar Armonía, que do ano 31, que estaba na Rúa Xelmírez, por se non o ledes ben cara ao fondo, e que era pois, a cousa máis moderna que vos podedes imaginar, non? Porque pensade que os primeiros rótulos de neón atopámolos menos de 20 anos antes en cidades de vanguarda como París, así que pois, imaginadevos a sensación sensorial, vale a redundancia, que tiña que ser atoparse con isto por ese Santiago de pedra que nos imaginamos. Esta variedade ven marcada, por un lado, tamén pola propia variedade de establecementos que nos atopamos. Son tendas de mobles, tendas de autos, de recordos de Santiago, imprentas, tinturerías, salóns de peiteados, ultramarinos, establecementos de restauracións, pensións, academias, reloxerías, etc. O que se vos ocorra. Pero, sobre todo, tamén esta diversidade está propiciada pola falta de regulación na materia. E isto é o que permite que rótulos que hoxe consideraríamos absolutamente inimaginables no casco histórico pois convivan con estas outras formas de rotulación máis clásicas que, insisto, sí que sabía. E, de feito, a heteroxeneidade é tal que un informe do arquitecto municipal interino de abril do 31, as datas nunca son casuais, pois di que é de urxencia que se regule todo en canto se refire a publicidade polo carácter especial de algunha das rúas desta cidade. Neste momento, pois comeza así un paulatino proceso de estandarización da gráfica comercial na zona bella que, como veremos, acabará por eclosionar uns pouquiños anos máis tarde. Entón, nesta viaxe no tempo que estamos a facer, pois claro, o primeiro que descubrimos nos deixa un pouquiño descolocadas, non? Pois o cal está moi ben e forma parte tamén da experiencia. É probable que se seguimos no noso paseo poucas cousas nos chamen a atención tanto como esta, pero se sabemos observar con detemento, apreciaremos, por exemplo, que as grandes transformacións políticas deste período tamén deixan a súa pegada máis costumbrista no patrimonio gráfico da cidade. Así, pois, por exemplo, pouco despois da instauración da Segunda República, abre no Cantón do Toural o Bar La República, non? Aínda que moito máis significativo, é un caso moi interesante, que unha droguería na zona de Cardeal Pallá, que no 37 pois, decide cambiar o seu rótulo anunciador por un novo e fai algo que aínda non é moi habitual nesta época, que é indicar as cores que o rótulo vai ter. E tampouco indica todas, pero sí as do detalle que amosa en pantalla, que, por se non o vedes ben, se trata dunha banda que bordeaba todo o rótulo coas cores da bandeira do bando sublevado en plena Guerra Civil, vermello, amarelo e vermello. Ben, imos avanzar un poquinho máis no tempo xa, nos situamos ao comezo da ditadura franquista,
E aquí entra en xogo un actor novo que non imos ver no noso paseo, pero que terá un papel fundamental á hora de moldear a nosa paisaxe urbana. E trátase do Servicio de Defensa del Patrimonio Artístico Nacional, dependente da Jefatura de Bellas Artes e do Ministerio de Educación Nacional, creado no 38 e que a partir do ano 40 comeza a intervir no proceso de concesión de licencias de obra no casco histórico. Por que? Non, por que cambia isto? Pois porque neste momento un decreto declara Santiago de Compostela e Toledo como monumentos histórico-artísticos a protexer. Cito un extracto do preámbulo. Dos ciudades españolas destacan poderosamente por su valía artístico-histórica, no solo por el número considerable de monumentos nacionales, sino también por lo característico de sus ordenaciones urbanas, por su recuerdo de la historia patria y por sus manifestaciones de arte, Santiago y Toledo, a las que es necesario investir de la solemnidad de cuantas declaraciones oficiales sean precisas para confirmar la pública estimación de su valor imponderable. Este decreto pois instaba así ás corporacións municipais a velar, e continúo coa cita, por la conservación de cuanto tienda a la exaltación de los valores estéticos de las ciudades, a la conservación de lo peculiar y a la permanencia de todo aquello que pueda evocar un hecho, un estilo y un sentimiento. Entón, deste modo, o filtro de cánones estéticos para a gráfica comercial urbana e, en realidade, para toda a paisaxe urbana, que ata entón estaba principalmente marcada polo arquitecto municipal, non? A súa vez tamén profundamente subxectiva, neste momento centralízase e trasládase a un funcionario deste organismo que vos mencionaba en Madrid. É un proceso extraordinariamente complexo, pouco claro, pero eu creo que o interesante é que nestes primeiros anos da década dos 40 aínda non se tiña para nada claro que era esa estética de solemnidade, de conservación de lo peculiar, de sentimento a que se refire o decreto. Entón, como se fará isto? Non? Como se configurará esa estética hexemónica do casco histórico? Pois farase cunha estrategia de proba e error, non? De cambios constantes nas directrices. Por exemplo, no ano 42, o apoderado do Servicio de Defensa del Patrimonio Artístico Nacional desaconsella por primeira vez aprobar licencias de rótulos a intes e primar aqueles acaroados nos balcóns ou linteis. E, de feito, declara, e volvo a citar textualmente, que en calles de tipo urbano pintoresco, como las de Santiago, es preciso cuidar los primeros términos que dan profundidad a las perspectivas cuidadas. Por ello, o apoderado está en contra de la colocación de rótulos salientes que carecen de todo interés artístico o pintoresco. Como cambian as cousas, non? En canto a materiais, é un momento no que se prima sobre todo o vidro, e, de feito, nestes anos incluso se actualizan diferentes rótulos que xa tiñan, non? Por uns novos, para adaptalos a este material e facelos máis acordes ao estilo da época. E no ano 46, cando se produce un cambio radical nas directrices estilísticas do Servicio de Defensa del Servicio del Patrimonio Artístico Nacional, acutando por fin este proceso de experimentación dos anos previos. En un informe de xaneiro deste ano, rexeitan un rótulo por ser luminoso, pintado sobre cristal, e din que non pode autorizarse por ser desagradablemente llamativa en la calle. E continúa. Solamente podrá aceptarse un rótulo ejecutado preferiblemente en hierro y no luminoso. Este estilo, no que se prima a utilización de ferro forxado, sobriedade decorativa, se proíbe o recurso á iluminación eléctrica, pois eu creo que xa se vai parecendo un pouquiño máis, non? A esta idea de tradición que tiñamos en mente ao comezar o noso paseo. Isto, como veremos a continuación, pois é intencionado. Ben, os grandes procesos transformadores do urbanismo compostelán sempre viñeron marcados polo mito xacobeo. E o que hoxe estamos a explorar entre todas non é diferente. O proceso de estandarización estética que estamos a ver enmárcase dentro dunha política de revitalización do Camiño de Santiago. Aínda que o réxime xa invertera dende a inmediata posguerra unha cantidade importante de diñeiro na cidade para cometer obras de carácter urxente en edificios emblemáticos como era a Catedral, o Hospital Real ou o Pazo de Xelmírez, e tamén celebrara e politizara os anos xacobeos do 37, que foi
ano doble por bula papal, como durante a COVID, o ano santo do 43 e o ano santo do 48, o verdadeiro rexurdir do fenómeno xacobeo con pretensións internacionais prodúcese no ano santo de 1954, coincidindo tamén cos movimentos aperturistas da ditadura. Moitas veces faise referencia ao ano santo de 1965, non? Con a cifra do suposto millón de visitantes, tamén con Fraga como ministro de Información e Turismo, como este momento no que cambia todo e funda a idea dun xacobeo moderno. Pero, bueno, un xacobeo moderno, como por outro lado, tamén volverá a facer Fraga no ano 93 como presidenta da Xunta, non? Pero eu creo que é o ano santo do 54 o verdadeiro ano bisagra que permite que veña todo o que ven despois. E aquí, pois, é interesante como o segundo rótulo, non? É un rótulo novo que se fai cunhas novas directrices de preparación para este novo ano santo. Entre os preparativos do xacobeo do 54, e para potenciar o valor turístico de Santiago, mellorase, por exemplo, o aeroporto de Lavacolla, se abren novas vías de acceso á catedral, como foi o caso da avenida Xoán 23, e a destrucción da planificación urbana tradicional e o traslado de veciñas a Ponderosa en Vite. Tamén se reincide na recuperación do Camiño de Santiago, non? Sobre todo o principio do Camiño francés, perseguindo a súa internacionalización e instrumentalización en clave europeísta para apuntalar o crecemento económico e as relacións políticas exteriores do réxime. E aquí imos facer un pequeno desvío na nosa ruta para meternos na ruela de Entre Rúas, non? Que está por aquí cerca, non moi lonxe de aquí, e se cadra as que tedes mellor oído e poder escoitar este incesante repenicar do martelo na zafra, porque estamos a pasar onda o taller dun dos mestres ferreiros máis coñecidos do momento, que era Genaro Tarrío, non? E a persoa que está detrás de rótulos como os que vedes en pantalla, todos eles do 54, e en xeral moitas obras de ferro feitas nestes anos. A forxa pecharía no 61, pouco antes do pasamento de Tarrío. Imos seguir co noso paseo. Estamos nunha Compostela, digamos, en obras constantes. Unha Compostela que se está poñendo elegante para todos os turistas que van vir de fora, e todo isto tamén ten o seu reflexo na gráfica comercial. Entre o 53 e o 54 hai un aumento exponencial no número de solicitudes de instalación ou cambio de rótulos no casco histórico, e son rótulos cunha estética moi determinada. Son rótulos en voladizo ou bandeirolas saíntes, non? Son de chapa de ferro forxado ou de madeira, e ás veces é habitual incluso combinar ambos materiais, e pendurados dunha fixación saínte. Generalízase, bueno, estes son así un pouco os máis vistosos, non? Pero en realidad o que se generaliza é unha decoración sóbrea, unha decoración de cores sinxelas, que non impide a existencia de ornamentos nos extremos do rótulo ou unha peza de fixación, como podedes observar. Esta renovación da gráfica tamén ven parella dun maior control e un impulso das autoridades en orientar a estética a seguir nos marcos dunha política de urbanismo que vincula unha idea de suposta tradición co rexurdir do xacobeo. En os informes de feito incidirase reiteradamente na necesidade de calidade artística, de execución das pezas e na importancia monumental das rúas. Entón, dito de outro modo, o que estamos a ver que a cidade se engalana potenciando esa idea de tradición, cuidando o existente e, por outro lado, engadindo detalles que fomenten, non sei, o enxebre, non? O que, pois, eu creo que, en definitiva, implica unha auténtica vontade curatorial do espazo público que responde a unha mirada allea, non? A unha mirada do visitante, a mirada do peregrino, a mirada do turista. Algúns dos deseños desta época, por certo, aínda os podemos atopar perfectamente nas rúas a día de hoxe, malia que ás veces modificados, e de feito tamén vimos antes o rótulo de Novedades Carmiña, que tamén do 54, pero como vedes non é a única pegada desta época na actualidade. Imos ir pouquiño a pouco concluindo o noso paseo, a nosa viaxe, en definitiva o noso xogo,
facendo un rapidísimo repaso polas seguintes décadas, porque aquí o interesante é que a investigación historiográfica se empeza a entrelazar cos mapas emocionais que cada unha de nós temos, esa cidade que lembramos, esa cidade que nos interpela dende os nosos recordos. Básicamente, nas décadas seguintes, o que atopamos é un afianzamento do que levábamos vendo nos anos anteriores con ese cada vez maior protagonismo dos rótulos saíntes de ferro cunha estética moi determinada. Non obstante, tamén atoparemos cada vez máis rótulos que, aínda que, insisto, tamén son minoría, pois logran chamar a nosa atención e son aqueles de maior creatividade ou liberdade artística nas súas formas. De feito, o mellor algunhas de vos aínda vos lembrades dos que están en pantalla e o recoñecedes, ou senón, seguro que outras vos lembraredes de outros desta mesma época. E tamén outro trazo distintivo, que non se me esqueza, desta época que se está a producir e que tamén xa nos conecta co presente, é a implantación dunha cada vez maior normativa, sobre todo a partir da conformación do Estado das Autonomías, que regula o que é permitido e o que non no espazo público do casco histórico. Entón, xa situándonos de volta no presente, nesta Compostela futurible que podemos, ou mellor dito que debemos imaginar, eu creo que unha reflexión que todas podemos facer é pensar que tipo de barrio queremos para as veciñas que o habitan e non só que o visitan. Non deixa de ser un paradoxo, se o pensades, que este mesmo fenómeno que supón un punto de inflexión nesta xenealoxía da gráfica comercial da zona bella e do seu cuidado, que foi o Xacobeo, semella agora ser o factor de risco que fai perigar a estética, pero, sobre todo, é máis importante os piares socioeconómicos do barrio. Porque, como eu sempre digo, o proxecto Compostela etnográfica, sí, vai de rótulos, pero en realidade vai de moito máis. Isto non é simplemente de rótulos que nos poden parecer bonitos. Isto vai da nosa historia, vai do noso patrimonio, porque patrimonio non é simplemente o que está nos museos. Patrimonio tamén é o que está nas rúas, porque as rúas poden ser museos. Uns museos populares, democráticos e, ademais, de autoría colectiva. Vai tamén da intrahistoria desa cidade, que poderíamos poñer, por exemplo, seguindo coa cuestión dos rótulos, o caso do famoso da ruta París-Dakar, da cal, desafortunadamente, só conservamos a rotulación orixinal do Dakar e aquelas historias que din que completaron a ruta, que, non sei se será verdad. E tamén vai de nós mesmas, vai dos sitios os que adoitábamos ir e nos que transcorría a nosa vida. Creo que marchar de aquí dicindo que unha forma de rotulación é mellor que outra, sinceramente, é tan simple como errónea. Isto vai de dinámicas que construen e destruen barrio, e particularmente as que desconfiguran, aquí sí, esta idea tradicional e as formas tradicionais de nos relacionar co territorio, non co ánimo tampouco de caer en discursos turismofóbicos que carecen de capacidade propositiva, senón para insistir na necesidade de formas de turismo sostible. O proxecto non pretende que se impoña unha normativa que obrigue a que todos os rótulos da zona bella de repente teñan que ser de ferro, senón instar a xerar espazos de marcos de reflexión comunitaria, como hoxe aquí no Ateneo, onde podamos conversar sobre todas estas problemáticas que tratamos a través do dispositivo rótulo. De todos modos, para min o proxecto tamén é unha ferramenta que poño a disposición pública a través de actividades divulgativas e a través de redes sociais, como dicía Carmen, para que a xente despois faga co proxecto o que queira. Non podo falar de Compostela etnográfica sen mencionar a súa conta de Instagram, a hora de crear comunidade e a hora de crear conciencia social, unha ferramenta que a mí me permite estar en contacto directo coa xente interesada con este patrimonio e que está aí para revalorizar os obxetos, pero tampouco sen impoñer un punto de vista ou unha opinión. Quero dicir, eu non oculto o lugar dende o que nace o proxecto, un lugar de loita, de reivindicación contra estes malestares urbanos que, ademais, a min persoalmente me atravesan como veciña, e por isto tamén sempre digo que é un proxecto que xorde dende a veciñanza para a veciñanza, pero a forma na que te quieras relacionar co proxecto, sexa cal sexa, pareceme válida. É dicir, sexa porque te gusta a estética vintage, sexa porque te produce nostalgia, porque queres inspirarte en tipografías tradicionais, porque queres descubrir novos sitios da cidade, todo isto, insisto, é válido. E tamén con esta mesma idea,
xurdiu a adaptación do propio concepto de Instagram e da gralla de imaxes para convertelo nun póster, fito ademais en colaboración cunha ilustradora e diseñadora gráfica de Compostela, Camila Vieitez, que calquera pode adquirir ou en Numax ou ben a través da propia conta en redes sociais. Porque tamén o proxecto pretende, nun plano un pouquiño máis meta, non só repensar as formas de xerar coñecemento, e aí o meu paso como investigadora residente no Museo Reina Sofía foi absolutamente influinte, senón tamén repensar as formas de divulgar dito coñecemento, non? E tamén pensalo en clave xeracional. Xa non se trata de facer unha charla, de facer entrevistas, talleres, artigos, libros, que, bueno, pois, por suposto, non son ni moito menos excluintes e, de feito, formando parte do traballo de divulgación que fago, pero trátase de poñer a disposición pública outros obxectos que poidan resultar máis atractivos á hora de se relacionar con a investigación académica e que, neste sentido, incluso poden ter máis potencial divulgativo que as anteriores. A parte, eu creo que hai algo da perspectiva coa que están sacadas as fotografías, non, en primeiro plano, descontextualizadas do espazo, que actúa como un exercicio, digamos, de situacionismo, obrigándonos a observar un obxecto cotián cunha nova perspectiva desplazada, dicir, que te obriga realmente a ver o rótulo e non só a miralo. E aquí non emprego o termo de situacionismo de forma baleira, senón que, bueno, mira, mellor, para explicarlo, vou vos contar unha anécdota e así xa remato. A mirando parte de fotografías, como vos dicía, entre 2022 e 2023 están sacadas cunha cámara con lente macro que adoita chamar a atención, sobre todo cando a xente reparaba en que eu non lle estaba sacando fotos ás rúas ou á catedral, non? Senón que lle estaba sacando fotos aos rótulos. Entón a xente quedaba un pouquiño descolocada, me miraban sorprendidas, porque, claro, non consideraban o rótulo como un obxecto fotografable. E deste xeito, como diría Guy Debord, construíase unha situación, un momento da vida cotiá que de repente transformado para todas as persoas participantes e por todas as persoas participantes que estaban tomando parte deste momento. Por un lado, eu coa miña cámara e polo outro tamén as persoas que me miraban o que eu estaba mirando coa cámara e logo me volvían a mirar a min, o que era un xogo de miradas bastante simpático, tamén un pouco incómodo, porque son unha persoa bastante tímida, entón non me gusta sentirme observada, pero que o seu modo tamén tiña unha capacidade, non sei, de revalorizar o rótulo mesmo antes de activar todas estas ferramentas de divulgación, non? E nada máis, antes de rematar, porque, bueno, aquí remata a miña intervención, pero non remata o xogo que vos propuxen, non remata nin o xogo aquí, nin o xogo agora, porque, de feito, eu o que quero é que, facervos un convite a que continuedes a sair desta sala este xogo, non? Que redescubrades con este autollar o casco histórico, que tamén é voso, que é unha zona de paseo e non só de paso. E tamén aproveito para facer un pequeno chamamento a se alguén, por algún casual, ten fotografías antigas de rótulos, información que consideredes relevante para o proxecto, ou mesmo se tedes un rótulo desaparecido que saibades que está nos vosos trasteiros ou no galpón da casa dunha amiga, ou sabedes dun que se vai quitar das rúas, por favor, contactade conmigo a través do correo que dixo en pantalla, que, por se acaso non se le ven, que eu creo que sí, etnográficacompostela@gmail.com, senón o podedes buscar en internet, que seguro vos aparecer. E se vos apetece colaborar co proxecto de algún outro xeito, sodes máis que benvidas. Agora, sin nada máis, moitísimas grazas. Bueno, pues muchas gracias. Yo creo que ha sido muy bonita la conferencia y muy interesante. Y, como siempre, se abren las preguntas. Bueno, gracias por la conferencia, por o tema que me parece moi interesante. Un tema que a mí particularmente sempre me interesou e ao longo de 50 anos fixen prácticamente todas as fotos dos rótulos de Santiago e de América, de moitas cidades americanas, fundamentalmente en México e en Ecuador, porque é un tema que me parece fundamental.
Hai un aspecto que creo que había que destacar no caso de Santiago, non? Había dificultades en moitas casas para colocar o rótulo no exterior, porque o propietario da casa non o deixaba ou porque hubo épocas en onde o Concello poñía moitísimas restriccións. Entón se xenerou un rótulo de escaparate ou un rótulo de entrada no establecimiento. E aí hai maravillas, sobre todo nos anos 30, por a intervención de artistas, e iso me quería referir eu, non? Os autores de todo isto, que moitas veces son artesanos, ferreiros e demais, pero hai realmente rótulos maravillosos que teña autor detrás. E eu quería destacar entre esos autores, por suposto, a Camilo Díaz, foi o autor do rótulo da taberna na que eu nacín, o Carburo, na Rúa do Hórreo, a Antonio Prado Díaz, que foi un creador de rótulos e restaurador, e xa, un contemporáneo noso, por suposto, Ventura Cores, que foi o autor de rótulos como o do Cayola, que eu creo que é absolutamente sensacional. Nada máis, parabéns, e creo que é un traballo moi interesante. Alguén máis? Sí. A miña pregunta iba na dirección do contexto histórico dos actuais rótulos que todavía existen en Santiago, que parece ser proceden todos de unha determinada época. Non sei se todos proceden despois do ano 40, e me pregunto eu, os rótulos dos anos finales do 19, dos anos 20, dos anos 30, que foron anos de unha gran creatividade, de innovación, están localizados, sabemos deles, temos algunha, de alguna maneira, algunha imaxen ou algún rótulo procedente destes anos? Bueno, vou aproveitar para responder estes dous temas que acabades de sacar. Antes de nada, me gustaría dicir que é moi curioso, pois, de repente, eu levo moito tempo sacando fotos, está aquí miña nai, non? Que lembraste cando estaba eu sacando fotos todos os rótulos, e ti parecía que era unha cousa un pouco marciana. É unha cousa moi divertida que me está pasando agora que fago público o proxecto e que de repente descubro que esta cousa tan marciana é unha cousa que, bueno, éramos varias as persoas que estábamos compartindo, non? Tamén está aquí un amigo Robert que ten unha conta en redes sociais sobre o tema. Entón, bueno, tamén xera esta sensación de comunidade. Sobre o tema dos autores, sen dúbida, non? Tamén é certo que esta, xa me permite responder a segunda cuestión. Eu, cando falo do proxecto, sempre saco a colación que tipo de documentación utilizo. A min iso pareceme un exercicio de honestidade profesional, non? Porque tamén explica que información tes disponible. Quero dicir, sobre rótulos anteriores non temos porque non se conservan no arquivo, non? Probablemente haya fotografías nas que se vexan de refilón ou fotografías que o mellor pretendían representar o establecemento de algún modo, pero insisto en que non hai esa sensación de rótulo como obxecto fotografable. Para iso eu consultei varios fondos de fotografía sobre Compostela na súa época e non din atopado fotos que realmente nos permitan ter unha imaxe clara dos rótulos anteriores. Estou segura de que teñen que estar por aí, ou mellor incluso algúns fondos persoais, non, de familias que poden ter na súa casa e que sería superinteresante poder poñelos, bueno, poder conectar con eles para facer esa sinaloxía pois con máis imaxes, non? Alguna pregunta máis? Dentro da túa conferencia moi interesante, un detalle que non ten nada que ver cos rótulos. Mencionaste que cando se abriu o Xoán 23, eu vivía en San Francisco, foi moi contestado pola xente que desaloxaron, e dixeches que foron para Vite. Penso que non é certo, que foron para as casas de Ramírez. Vite veu despois.
sí que está documentado que a Ponderosa se fixo con xente trasladada. Non nego que parte a veciñanza fose trasladada a outros sitios, pero a Ponderosa, que por outro lado foi un barrio que o propio réxime tratou moi mal, con auténticas infravivendas durante moitos anos, prometéndolles ter un piso que moitos morrerían sen chegar a velo, foi unha desas promesas que se fixeron cando se destruiu a ordenación urbana deste barrio. Pero, insisto, sen negar que houvese xente que fose trasladada a outras zonas. Máis que nada é unha reflexión. A mí me dá a impresión de que Santiago presenta unha imaxe un pouco decadente. Ten moitos locais pechados. Eu creo, vas a outras cidades, os rótulos é un elemento que impacta, é moi visible. País Vasco, Asturias. Eu creo que aquí sempre hubo caos en todos os lados. Considero que son importantes. Vexos moi caóticos, desiguais. Creo que non sei cal é o motivo. Despois, quizás falta unha presencia económica ou unha medio burguesía, por chamarlle así, tamén reflexa o aspecto económico. Por iso creo que é un tema bastante decalado. Os rótulos reflexan algo. Creo que son caóticos, horribles, sobre todo os máis modernos, de bancas e historias destas. Esa é unha reflexión, pregunta. Se pode estar de acordo ou non. Gracias. Boa tarde. Gracias pola túa conferencia, parece moi interesante. Quería facer unha pregunta sobre de onde ven a forxa, é dicir, isto ven do ferreiro ou hai un dibuixo previo? Ese dibuixo que non fai? Que non encarga? Ese dibuixo fai o dono ou a dona da tenda, encárgallo un amigo que dibuxa ben, un profesor de dibuixo, porque, claro, son moi variados os dibuixos. O traballo de forxa tamén, claro, o tipo de letra tamén é moi variado. Simplemente hai curiosidade. Grazas. Bueno, sobre os rótulos, eses rótulos caóticos, coincido totalmente na túa reflexión. Eu creo que teñen un pouco de encanto no seu caos, non? E creo que se todos foran exactamente iguais xa non habería esas historias que permiten contar. Entón, isto é un comentario como moi... Estou facendo xa non como investigadora, senón como namorada deles, e creo que son ben riquiños así. E, sen dúbida, sí que reflexan algo, reflexan moitas cousas. A viaxe que vos propuxen hoxe foi unha destas narrativas que podemos contar, pero se poden facer moitas outras, podense facer en clave económica, por exemplo, non? Entón, pois sí, son pequenas cousas que permiten contar grandes historias, como dicía. E sobre o tema do deseño, tamén era unha cousa que a min eu estaba obsesionada con poder atopar iso. É unha moi boa pregunta para que non teño unha resposta clara. Adoita pasar coas boas preguntas, non? Porque quen o fai normalmente non está indicado na documentación que eu consultei, non? Que é a documentación pública, que, polo tanto, é a documentación que se garda, non? Porque, sen dúbida, habría documentación privada, non? Nas súas casas, a que eu, pois, non tiven acceso porque probablemente non se garde. Entón, o deseño, ás veces o deseño era faciao porque o ves polos trazos, o ves pola propia tipografía, non? Polas formas das letras, o propio dono da tenda.
non? Que fai así un dibuxiño que despois ti tampouco sabes como vai ser ese rótulo en realidade, claro. Ti estás vendo o croquis, pero despois do croquis ao que despois fai o ferreiro, aí tamén un traballo. Ás veces será un encargo, non? Como comentábamos, un encargo feito aos artistas. Outras veces será un encargo que se facía a delineantes. Outras veces sabemos que o deseño pois será directamente, por exemplo, o caso que vos mencionaba de Genaro Tarrío, e podería ser, e aparte, esta cousa, non? De cando estamos falando de deseño gráfico, ao final, son conceptos moi difíciles, espero que non haya ningún diseñador gráfico na sala porque se vai enfadar coas cousas que vou dicir, pero poderíamos incluso propoñer a idea de autoría colectiva, quero dicir, ten unha labor tan importante a persoa, o cliente, non? A persoa que idea o rótulo, que tamén actúa como unha especie de mecenas, despois o delineante, por exemplo, que pode adaptar esa obra ou non, o ferreiro, que despois é quen se encarga de darlle esa forma final. Entón, o da autoría é un tema que me dá para falar moito e que, en xeral, como dicía, pois, ten todo tipo de casuísticas. Mira, a recuperación pareceme... Coñecía desas cartelerías, pero algunhas teños na memoria. E a recuperación que fixeches foi espléndida. O sea que, felicitacións. Agora ben, o problema de fondo da cartelería ten que ver algo ca exposición que pechou hai pouco na Casa do Cabildo. A pregunta que debemos de facernos é como finais do século XIX e principios do XX hasta a Guerra Civil o propio Ángel Casal entusiasmase do proxecto que aprobou para a remodelación da iniciativa de Palacios. Estaba entusiasmado, como toda a corporación, aprobado por unanimidade. Ou a de finais do século XIX, cando facían aquela destrucción masiva patrimonial para pasar por diante da universidade. Claro, ten que ver moito, e aquí aparece a cartelería, co concepto que se tiña de monumento e de patrimonio. E o monumental era a catedral desde 1912 e a cidade desde 1940. O demais non era patrimonio. O demais pode ser obxecto de destrucción. Oxe sería imposible. Cando aparece a cartelería? A cartelería aparece xusto despois deste interregno. Cando o proxecto conservacionista da cidade impide calquera movimento moderno que, sin destruir, é capaz de transformar as realidades que estaban avellentadas. E iso é moi curioso, porque no Concello vivimos moi de cerca. No proxecto de reforma que entablamos da cidade, máis alá do Xacobeo, moito máis alá do Xacobeo, que foi autónomo, ese proxecto de reforma da cidade, de conservar e transformar, a cartelería foi un feito fundamental que aparece no plan especial, non é así, Pedro? Que a cartelería, o concepto de cartelería, entrecomillado, equivocadamente ornamentación, aparece como un elemento fundamental do debate do plan especial. E, polo tanto, un tema sustancial porque non un tema de ornamentación. Non un tema de vestixios do pasado. Quizás é un tema emocional. Desde o punto de vista da cidade como produto patrimonial, a cartelería é un tema que foi implantado, e ven aquí o caso, o problema de Manolo Remuñán, que tanto peleou por ele, Dios mío, pero Manolo Remuñán por esa cartelería, con carteles así moi requintados, moi decorados como os que vimos. O plantexamento que se fai no plan especial é a modernización da cartelería, que morreu. E hoxe o que hai que plantexarse é se realmente vale a pena que a implantación masiva dos plásticos, que non responden a casi nada, ten que ser o novo perfil polo que va a cidade, plásticos. E se o material chamado plástico é o material que sustituye ao ferro, a forxa. Tanto é un tema moi esencial, o tema da cartelería, desde o punto de vista da cidade. Hai experiencias de cartelería moderna que están implantadas na cidade, desde a oficina do consorcio, que está moi ben, non no tempo, sino posterior, que está moi ben, e hai cartelerías de centros educacionales e culturales que tamén teñen unha boa cartelería. E a cartelería é obxecto de diseño ou non? Iso ten. É un ben patrimonial
ou non? É un tema regular excesivamente, de maneira que o tornillo ten que estar a 2 milímetros aquí, ou non? É un tema para a creatividade ou non? É un tema de promoción económica ou non? É un tema de promoción social ou non? É un recoñecemento da historia ou non? Esas todas avatares son os que realmente definirían que este proxecto que tes que encantou, que poderás completalo, quizáis mirando isto que alguna cousa que podría ser do teu interés como os que acabo de citar. Pero lea a memoria do plan especial, son interesantes. Bueno, a memoria do plan especial sí que alín. Por suposto, o traballo de investigación ten moita máis documentación detrás que a que se amosa, non? Pero bueno, sí que alín e creo que fixeches un comentario moi completo, non? Con moitas cousas nas que pensar, con moitas preguntas retóricas, pero de todas formas eu quedome cun detalle, non? Que ese comentario que fixeches de que hoxe sería imposible a destrucción de certas obras patrimoniais. Penso nun bar icónico de Santiago que pasaron cousas que moitas persoas se chamou a atención que pasou, que se cadra pois nos fan replantear ese tipo de afirmacións tan severas un pouco casi progresistas no sentido de que o progreso é linear e que agora xa non faríamos este tipo de aberracións que se facían pois nos anos 70 ou nos anos 20 ou no que estexa. De todas formas, tamén coincido, é unha pena que pechara xa a exposición na Casa do Cabido, porque era unha exposición magnífica, se tedes oportunidade, ainda que estexa de consultar o catálogo que espero que vayan sacar. Sí, pechou, pero supoño que sacarán un catálogo, se tedes a oportunidade de facervos con el, creo que, bueno, está moi ben. Se non en redes sociais hai moito recollido sobre o tema. Eu me quedo moi insatisfeito con a resposta da cartelería que fixeches a partir dos anos 40, me parece, non? E volvo a insistir, a dos anos 20, a dos anos 30, non aparece, non hai documentación ou foi destruída polo réxime franquista. Vale, entón, a pregunta é se non queda a rotulación orixinal ou se non quedan vestixios da rotulación? Rótulos, documentación, é dicir, que tipo de rotulación existía nos anos 20 e 30 en Santiago e se iso pode ser unha nova línea de investigación para ti a partir de eses anos, do comenzo, de finales do século XIX, hasta os anos 40, que parece ser que son o produto de todos estes carteles que hoxe nos estás poñendo aquí. Todos estes son da década dos anos 30, que onde comezábamos, non? Todos estes son dos anos 30 e dos anos 20 e anteriores, que o que pretendía decir antes, non teño imaxes. E, polo tanto, non teño tampouco o rótulo orixinal, non? O gallá. Sobre todo, tendo en conta que me centro neste tipo de rotulación en concreto. Ora ben, non é tampouco que o réxime franquista de repente quixera facer unha damnatio memoriae deste tipo de rotulación. É un proceso de estandarización da gráfica que, como comentaba, comeza xa no ano 31. En abril do 31. Por iso dicía tamén que as datas non sempre son casuais. Que pasa? Por que non temos rexistros? Porque antes dos anos 20 non... Primeiro, é unha documentación que non se conservou ben. Entón, moitas veces non temos os croquis, non temos os deseños. Moito menos, xa no século XIX, non está indexado ese tipo de documentación. Entón, polo tanto, é unha liña de investigación que é difícil de explorar a futuro porque xa intentei traballar nela e sobre a que desafortunadamente non puiden atopar máis imaxes. Non sei se así quedou un pouquiño máis claro, aínda que a resposta entendo que non sei se é un pouquiño insatisfactoria, pero porque tampouco insatisfactoria para min tamén é o gallar e ter esas imaxes. Bien. Bueno, pues nada, muchas gracias a ti y damos por terminada la sesión.